Abordamos agora un asunto que lles adiantamos hai uns minutos que, a verdade, agora mesmo xa é un problema por unha banda económico desta volta pros empresarios, sobre todo pros pequenos e medianos empresarios, pero tamén sociais. As baixas laborais non deixan de aumentar, tamén aquí na nosa comunidade, especialmente as de longa duración. Galicia sitúase no segundo posto na lista de comunidades autónomas con baixas laborais de maior duración, ata 83 días, superando a media nacional, que se sitúa nos 50 días. Estas cifras preocupan a empresarios, que cualifican as baixas como un problema serio que non para de crecer. España pasou de 3,5 millóns de baixas anuais en 2013 a 8,5 millóns en 2024. Para moitas pequenas empresas e autónomos, a baixa dun dos empregados pode supoñer un verdadeiro quebracabezas económico, en ocasións inasumible. Obviamente tes o mesmo gasto sin dúas mans menos, ao cal ti tes que facer o mesmo traballo por dúas persoas. Entonces, eso claro, ao final, ou se non podes contratar outra persoa para sustituir eso, que che carrea outro gasto a maiores a parte do seu sueldo, a súa nómina, e despois que o seu traballo sea rentable. O motivo de fondo de moitas baixas podería ser os problemas de saúde mental, que xa son a segunda causa de incapacidade temporal. Os expertos buscan solucións, como activar sistemas de alerta temperá de posibles casos de absentismo ou eliminar a posibilidade de rexistrar a baixa de forma electrónica. Todo para evitar que as baixas laborais de longa duración non se convertan no inferno de moitos negocios. Claro, porque hoxe nos preguntamos, Bernardo, quen paga a baixa e que factores influen segundo a situación? Claro, porque cando falamos de baixa non todas son iguais. En primeiro lugar, temos que distinguir, atendan, entre enfermidade común e enfermidade laboral. A común é aquela que ten que ver, pois non ten relación directa co traballo, e a laboral prodúcese por unha causa directa da actividade profesional e a cobertura neste caso adoita ser maior. Por norma xeral, se a baixa é por enfermidade común, os 3 primeiros días non se cobra nada, salvo que o convenio mellore esa condición. Do cuarto ao 15º, é dicir, o día 15, paga a empresa e a partir do día 16 a prestación corre a cargo da Seguridade Social ou da mutua colaboradora. No caso dunha baixa laboral, a situación cambia. Cóbrase dende o día seguinte a baixa e paga a Seguridade Social a través da mutua. O día do accidente págano como día traballado a cargo da empresa e, en moitos casos, ademais, os convenios colectivos complementan a prestación para que o traballador poida chegar a cobrar o 100% do seu salario. E, doutra banda, tamén influe se és empregado ou autónomo. Se traballas por conta allea, a empresa e a mutua xestionan a baixa. Se és autónomo, a prestación depende da base pola que cotices e os ingresos neste caso poden verse máis afectados. Pois ben, hoxe queremos saber como condiciona ás empresas esta duración das baixas dos galegos que estamos a ver. Por exemplo, como o xestionan nese salón de peiteado de Teo, Alba? Pois literalmente facendo malabares, Bernardo, porque son un equipo de 3 persoas e no momento en que unha desas persoas pois tense que ausentar do traballo, Yoli, moi bo día, supón un auténtico quebradeiro de cabeza, non? Sí, un pouquiño sí, no momento que faltamos alguén, pois isto hai que reaxustar. Ao traballar con cita ten a súa parte boa, pero a longo plazo, cando hai eventos, complícasenos moito. Claro, porque para vos, que supondría que unha persoa se poña de baixa? Pois eso, precisamente, reorganizar unha axenda e é moi complicado, despois repartir é unha sobrecarga pois que quedamos e buscar unha persona para suplir en ese momento ou non a atopas ou cando a queres adaptar ao posto por unha maneira, igual se che incorpora a outra. Claro, falamos tamén da parte económica, porque a ti custache contratar un novo empregado e a parte, pois, tes que seguir. Canto che costa a ti, por exemplo, un empregado novo? É que tampouco tei nunca conta se me vin nesa situación, pero bueno, sí que nos temos que facer cargo do 60-70% do que dá baixa. Entón, incorporar despois outra persona nova, non deixa de ser un soldo máis. Claro, e tal e como están as cousas, non? Supoño que contratar un novo empregado tamén pois vos desaxusta todo un pouquiño. Sí, non solamente o económico, sino é iso, é o cliente, pois este traballo en sí é superpersonalizado, entonces poñerlle a un cliente unha estilista nova é complicado, moi complicado. E despois, que cando é por sustituir unha baixa, pois o mellor tampouco non atopas. Claro, porque xa ti como empresaria, por que crees que últimamente hai tanta baixa, sobre todo eso de longa duración?
Pois non sabría dicirche. Creo que hai algunhas que sí que son xustificadas e outra pois non tan xustificadas. Pois moitas grazas, Yoli, compañeiros. Xa vedes que en negocios pequenos como este, pois que unha persoa teña unha baixa de longa duración pode chegar a ser un auténtico problema. Claro, un auténtico problema económico, Alba. Aí María nos estaba contando antes o que lle custa, eu puño acento nos pequenos negocios que lles fan, claro, unha desfeita. Tes ese traballador de baixa que ten dereito tamén a collerse, pero en fin. Sí, pero hai que falar e por tamén os datos en riba da mesa e cando superan os 18 meses de baixa moitos dos traballadores que están en situación inactiva nese intre para as empresas, cando ten que empezar a pagar o 100% a Seguridade Social, moitas son altas. Entón, habería que revisar se realmente é preciso prorrogar tanto certas baixas que non estén vinculadas a accidentes concretos, a enfermidades graves ou que precisen un tratamento prolongado. Estamos falando doutro tipo de baixas. E tamén como soportan os empresarios esta situación, porque falemos, por exemplo, da hostelería. Coñezo establecementos que teñen ata un 10% da plantilla de baixa. Isto supón distintos departamentos. E dentro destos departamentos hai outros profesionais que soportan a ausencia deses traballadores que están de baixa. En moitas ocasións non teñen obriga de comunicar á empresa que collen a baixa e, polo tanto, provocan un roto. E, ademais de seguir pagando o salario do empregado que non está, ademais hai como contratar a outra persoa, co cal o gasto duplícase. E penso que hai un problema real de seguimento e de control en este tipo de mecanismos. A ver, eu creo que os televidentes que nos estén escoitando seguro que coñecen algún caso que eles mesmos en primeira persoa din eu coñezo a este, non sei como está de baixa, e sen embargo tamén hai outros casos que é increíble que non lle den a baixa. Entón aquí hai certo descontrol nesta cuestión. É certo que hai unha porcentaxe importante das baixas que se dan tamén no sector público, en administracións. Despois sí que é un problema, efectivamente, sobre todo para as PEMES, non? Cando hai esa proliferación tamén de baixas laborais e os empresarios están dicindo continuamente. A Xunta de Galicia, dende agosto, creo que foi en agosto de 2024, estableceu un plan que foi como un plan de mellora, de control deste tema das baixas, precisamente porque Galicia só encabezar tanto o ranking de onde máis baixas hai e máis longas. Isto foi moi polémico no seu momento, motivou un debate moi forte no Parlamento, porque, bueno, por exemplo, Benega dicía, parece que está vostede perseguindo os traballadores que están de baixa. O certo que hai nada, houve un balance en comisión parlamentaria desas unidades de apoio, de vixiancia, por así dicilo, das baixas, creo que foran en ano e medio como unhas 107.000 aproximadamente as que se revisaran, e o 24% despois da revisión ou remataran as baixas ou acurtárase, o sea, víase que non era unha porcentaxe que non eran tan certas como tiñan que ser. Que, por certo, Ángeles, mencionabas o sector público e quería comentar tamén con vos, Julio, esta nova que a partir do vindeiro mes verán reducidos os funcionarios, que, por certo, estamos case en 4 millóns de empregados públicos agora mesmo no país, verán reducida a súa xornada laboral a 35 horas semanales. O que pasa é que, por outra banda, lemos tamén que non se prevén máis contratacións no sector público, non sei. É un acordo do Ministerio de Administracións Públicas, é a reducción da xornada dos funcionarios de Administración Xeral do Estado, non autonómico ni local. Un acordo de negociación cos sindicatos, basicamente. Eu non o vexo negativo, é dicir, que a tendencia do futuro inmediato é traballar menos, pero traballar mellor. É dicir, cualificar, grazas á tecnoloxía, basicamente, cualificar o noso traballo e cumprir os obxectivos. Eu realmente creo que esta é a clave, que o traballador este certo número de tempo en certa posición física, eu creo que cada vez é máis irrelevante, non? O importante é cumprir os obxectivos e, polo tanto, é lóxico que traballe menos porque ten instrumentos tecnolóxicos para facer mellor o seu traballo. Ou seja, hai que facer máis con menos ou con igual. Por qué? Porque a tecnoloxía non lo permite. É dicir, que trazar un camiño que eu digo que, oxalá, porque claro, os autónomos noutros sectores, pois isto, sonreí Alejandro,
é un pouco utópico, non? Oxalá. Non necesariamente. Se tes un robot que te axuda en aspectos físicos, como vai ser no futuro inmediato, tamén podes ter. Eu teño robots. Vou a mercar ese robot público. A ver, se me fai un pouco de apaño. Eu xa teño robots no meu traballo, teño IA, teño bases de datos. Eu que vamos, recordarás cando buscábamos jurisprudencia a man, non? Con as avanzadis, con papel biblia aquel, folla a folla, non? Non ten nada que ver, evidentemente, pero os autónomos teñemos, evidentemente, bueno, é un campo distinto, e máis os que traballamos na profesións como a abogacía, que sempre, aparte máis cando un é o seu propio xefe, que quizás o máis explotador que hai no mundo é cando un se explota a sí mesmo, non? A autoexplotación. A autoexplotación quizás xa o peor que hai nesta vida, xa xo digo eu porque vamos. Ahora, sí que estou de acordo contigo que tradicionalmente o recorte da xornada laboral é algo que vai vinculado a unha evolución tecnolóxica, non compararemos as xornadas laborales de hoxe cas de o século XIX, por exemplo, non? Co cal é previsible que no futuro as xornadas laborales acaben sendo máis cortas e demais. O que se me gustaría que non fose somente na función pública, senón que tamén fose algo... Exacto, lo que dicía claro, que isto, non? Claro, algo será, non? E logo me gustaría saber, eu descoñezo, Julio, cal é o criterio desos 250.000 puestos que baixan a 35 horas? En base a que? Se alguén o sabe, pois que o diga, porque... Alguén o sabe na mesa? No, eu somente quero apuntar que en Francia foi o primeiro país que asumiu, bueno, esta medida e que agora está dando marcha atrás. En serio? Sí. Está no debate. Porque, claro, a cousa se non se fai ben, hai que dar marcha atrás. Como dicía Julio, hai trata de horas, trátase de productividade. E cambiar moita mentalidade, que iso tamén é importante. Bueno, pasa un minuto da unha.